casualidade, unha tarde en que non me estaba prestando demasiada atención. Ao comezo non estaba moi seguro, e tentou beliscar unha palabriña, só para probar. Logo, probou unha frase inteira, e despois coa páxina inteira. Si, era claro que a gente gustabanlle, pero o mércores xa comera un libro inteiro. E cando acabou o mes, pude comer un libro inteiro dunha bocada. A gente gustaballe comer todo tipo de libros. Libros de contos, diccionarios, atlas, libros de chistes, libros de datos, mesmo os libros de mates. Pero os vermellos eran os seus favoritos, e él andaba a papar neles a un ritmo totalmente frenético. Pero o mellor era isto: canto máis comía, facíase máis listo. Primeiro o libro entraba na súa boca, a información iba directa ao cerebro, o cerebro ia se facendo máis grande, e a barriga quedaba chea. Comeu un libro sobre peixes, e logo aprendeu que había que darlle de comer roxiño, que era o seu peixe. Ao pouco xa podía facer os encrucillados do papá, que viñan no xornal. Era incluso máis listo que a mestra do colexio. A Henry encantaba de ser listo. Pensaba que de seguir así podría mesmo chegar a ser a persoa máis lista do mundo. Así que seguiu comendo libros e seguiu facéndose cada vez máis listo, e máis listo, e máis listo. Pasou de comer libros enteiros a comer 3 ou 4 dunha bocada, libros de calquera cousa. Henry non era nada melindroso e quería saber de todo. Pero daquela as cousas empezaron a ir non tan ben. De feito, as cousas empezaron a ir moi mal. Henry comera demasiados libros e rápido demais. Primeiro mordíao, mastigaba, tragaba, e pouco a pouco iba se poñendo verde, máis verde, superverde. E botaba todo para fora. Pero isto é o peor. Todo o que aprendía empezaba a mesturarse. Non lle daba tempo de digerir todo axeitadamente. Empezou a darlle vergonza e mesmo poñerse a falar. De súpeto, Henry non se sentía nada listo. Máis de unha persoa dixo que debería deixar de comer libros, así que Henry deixou de comerlos e quedou sentado, todo triste, durante moito tempo. Que ia facer agora? Logo, despois dun cacho e case por accidente, Henry colleu un libro medio comido que estaba no chan, pero en vez de meterlo na boca, Henry abriu e empezou a ler. Era tan divertido. Henry descubriu que lle encantaba ler e pensou que sería o suficiente e ainda podría chegar a ser a persoa máis lista do mundo. Só lle levaría un pouquinho máis de tempo. Agora Henry lea a todas horas, ainda que de cando en vez lle pega unha bocadiña aos libros. Que os pareceu? Bueno, este era Henry. Que os parece? Unha persoa interesante. Mirade como empeza a comer os libros. Nacera cos seus pais, nun concurso, enseñando as súas dotes, comendo os libros.